e ve un paxariño voando, un paxariño azul. Señoras e señores, o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, unha organización que espero que deixe de ser necesaria en un par de anos, Carlos Callón. Moi bo día, compañeiras e compañeiros. Antes de nada, unha cuestión organizativa. É necesario que as persoas que ides entrando vayades para atrás, senón non damos collido na praza. Así que, por favor, arrimádevos todo atrás que sexa posible. Compañeiras e compañeiros, antes de máis, teño que realizar un saúdo de parte da familia de Uxío Noboneira, que hoxe nos envía un saúdo desde o Courel até hoxe, até aquí, até Compostela. Día familia, prezadas compañeiras, prezados compañeiros, saudámosvos desde o Courel neste acto pola defensa da nosa lingua. Meu pai hoxe está convosco, connosco, chantado no medio da praza, defendendo a lingua galega, base da nosa identidade e verdade do noso ser. Traémosvos a súa verba en ofrenda praular desde os tesos cumes. Queremos galego! Ademais, o fragmento que achéganos un fragmento dun pregón lido no ano 1987 polo compañeiro, o gran poeta Uxío Noboneira, o compañeiro que sempre que houve unha manifestación en defensa da lingua galega sempre estivo aquí connosco e hoxe continúa a estalo. Dicía no ano 1987, mas reparade que actualidade nas súas palabras: a nosa lingua é a nosa patria, aínda máis que o propio territorio. Nela, aínda o descoñecido nunca é alleo para nós. Retomo o fío de que neste intre estamos todos os galegos, os de todos os credos e todos os partidos, implicados no afianzamento da nosa lingua e a nosa cultura no noso país. Este afianzamento farános ver máis claramente os nosos problemas e os problemas da nosa relación cos outros povos. Se non somos capaces de deslindar e defender a nosa identidade, que problema común poderemos afrontar que non seña o de aceptar a imposición que nos veña de fora, a imposición de quen non pensa en nós como pobo, senón como territorio, como simple obxecto. Todo político que non vexa isto, todo home galego que non vexa isto, queda fora, queda deslegitimado para exercer a responsabilidade da representación cidadá na súa terra, no seu pobo, que é este pobo en transo de recuperación ou de extinción. Dicía con claridade Uxío Noboneira: todos somos galegos e todos temos responsabilidade como tales galegos. Estas responsabilidades, repito outra vez máis, ultrapasan as ideoloxías e as premisas do propio partido. Responden a algo máis profundo e non valen medias tintas. Hai que estar, sí ou non, con Galiza. E isto que di Noboneira é moi importante, moi actual. E non se pode dicir que se está con Galiza cando non se sente a responsabilidade da pervivencia da nosa lingua como meta primordial.